Ribeira converterase nun referente da mobilidade sostible coa celebración da Feira de Vehículos Híbridos Eléctricos. Este ano contará coa participación de 10 concesionarios e de 13 marcas. A Feira de Vehículos Híbridos Eléctricos de Ribeira medra nesta nova edición tanto en espazo como en participación. Os organizadores destacan que será a edición máis ampla ata o momento, reunindo as principais marcas do sector e os modelos máis innovadores en mobilidade sostible. Hai 7 anos que naceu e impulsamos desde a asociación que a día de hoxe na ubicación da Plaza de España é onde van a estar representadas todas estas marcas, edición que ano tras ano non podemos dar cabida a todas as solicitudes que queren participar con nós, e, bueno, pues, por mal que non sabe, pues, alguno non pode estar este ano, non? Por a nosa parte, pois, seguimos apostando tamén por este tipo de actividades. Nós creemos que para Ribeira tamén é un referente neste sector, porque tampouco nunca se facía nada deste tipo de ferias, non? Durante os días 12, 13 e 14 de xuño, a Praza de España do municipio ribeirense acollerá exposicións, actividades informativas e propostas formativas en pleno auxe. O obxectivo é achegar ao público as últimas novidades dos vehículos híbridos eléctricos e fomentar a súa implantación. Este ano participarán un total de 10 concesionarios e 13 marcas, albergando así de 100 a 120 vehículos. Somos casi 13 marcas, con máis de 10 concesionarios distintos, pois xa temos un volumen importante de produto que queremos mostrar a Ribeira, que queremos mostrar a toda a comarca do Barbanza, que sirva de, como digo eu, un fin de semana no cal desde Noia hasta Vilagarcía pois todos se xunten aquí en Ribeira nunha edición de feira que é exclusiva a nivel de híbrido e eléctrico, non hai unha feira deste referente en toda a comarca, co cal tamén poñemos en valor que este produto se está consolidando no mercado, o cliente é un activo principal que valora e entonces, bueno, Ribeira está a cabeceira desta edición. Como novidade, este ano haberá unha zona de food trucks con pinchos elaborados con produto do mar, grazas á colaboración co restaurante Chicolino, buscando así unir automoción, hostalaría e promoción gastronómica. Este ano tamén vamos a dar un pasiño máis, vamos a integrar nos días 12, 13 e 14, que son os que se vai a levar a cabo a feria. Vamos a ter tamén unhas food trucks a partir de 1 da tarde para que tamén a xente pois, que visite este evento pois, tamén disfrute pois, de uns pinchos que gracias ao grupo Chicolino pois, nos vai acompañar en esta edición. Para nós tamén é moi importante porque é un poquinho un preámbulo tamén a edición de Gastromar que tamén se está preparando, non? A feira contará ademais coa participación do CIF Coroso, coincidindo co seu 50 aniversario. O centro instalará un espazo informativo para dar a coñecer a súa oferta educativa vinculada aos vehículos eléctricos e híbridos, unha especialidade cada vez máis solicitada. Desde o centro de Coroso, pois xa levamos apostando, digamos, por esta formación desde hai aproximadamente 5 anos, onde temos xa ciclos formativos duais, vale, de 3 anos, onde está incluído a formación en coche híbrido eléctrico. Concretamente este ano xa fixemos tamén alguna ciclo de especialización. Este ano vai haber un grado de especialización en coche híbrido eléctrico, se non lo concede a Consellería, se está solicitado, bueno, penso que para a semana que ven sairá a oferta, e aparte xa estamos impartindo tamén formación de vehículo híbrido eléctrico en colaboración con empresas, con algunhas empresas que estamos comentando antes que están os rapazes facendo prácticas. Dende o Concello destacan o impacto positivo que este tipo de iniciativas teñen para o comercio e a actividade económica local. Desde a Concellería de Comercio e desde o Concello estamos sempre aí apostando, apoiando a asociación. Vimos de aprobar as nominativas con 45.000 euros anuais para estas actividades e outras que se desenrolan dentro da cidade, como a de ser Gastromar e outras máis. O que buscamos con iso pois, é que Ribeira teña un movimento, que o comercio viva desa actividade que se celebra e que podamos pois, conseguir que ese sea un referente, unha cousa que xa están facendo, xa que esta actividade de híbrido eléctrico coloca a Ribeira no mapa, xa que a única actividade que se está celebrando a nivel autonómico. A Feira de Vehículos Híbridos Eléctricos de Ribeira consolídase así como unha cita única na comarca arredor da innovación e da mobilidade sostible, cun programa pensado tanto para profesionais como para o público xeral.